España. A entrañable persoa que hoxe recordamos naceu no ano 1929 na Terra Chá e morreu na Coruña no 2004. No 2004, ano no que nacemos nós, os de sexto. Foi un grande escritor do século XX. Tanto escribiu contos como teatro ou artigos nos xornais. Pero o que máis lle gustaba era escribir poemas. Escribiu máis de 50 libros de poesía. Nos seus poemas fala do seu país, dos seus montes e vales, das súas xentes e tamén da súa fala, o galego, o que defendeu de forma moi activa. Na súa honra, imos recitar ou cantar para todos e todas vós estes poemas que pertencen ao seu libro Os soños na gaiola, a gas, a emigración e a fala, que son poemas do libro As rúas do vento feire. Os máis pequenos, os de infantil, recitan o caracol.